Como sempre, bo día e gracias por asistir a esta convocatoria na que, basicamente quero comentarlles e confirmar un evento que me consta agardaban vostedes con certa expectación. Así que xa podemos decir que tras a volta da Semana Santa este Parlamento celebrará o debate de política xeral na data que decida a propia mesa do Parlamento. Un debate que servirá para que o Goberno faga balance e fixe os obxectivos que afrontará a curto e a medio prazo para seguir dando cumprimento ao seu programa electoral. Un debate que coincidirá prácticamente nas datas do debate de investidura do presidente Rueda e que agora, 2 anos despois desa investidura, poderá abordar os principais fitos da Galicia que funciona. Porque, mentras en España se vive unha política de bloques e de caos, aquí contamos cunha folla de ruta clara e cunha estabilidade que posibilita, entre outras cousas, aprobar os orzamentos da comunidade en tempo e forma ano tras ano. Esa Galicia que funciona preséntase hoxe como unha solución e non como un problema para o conxunto dos cidadáns. E se falamos de solucións, pois gustaríame mencionar algunhas que están a marcar esta metade de legislatura. A vivenda como unha prioridade estratégica. Xa están en marcha esas 4.000 vivendas comprometidas ao inicio da legislatura. Un investimento histórico en gasto social, preto de 10.600 millóns de euros neste ano 2026, un gasto que implica máis gasto sanitario per cápita, que implica o calendario de vacinación máis completo de España, que implica a incorporación de tecnoloxía de vanguarda no sistema galego de saúde ou a renovación dos grandes complexos hospitalarios do noso país. A gratuidade educativa total, gratuidade das escolas infantís de 0 a 3 anos para todas as familias e tamén a gratuidade nas matrículas universitarias. O apoio aos sectores productivos, axudas directas para autónomos e políticas para atraer investimento industrial a Galicia de hoxe. E o fomento do turismo sostible co impulso fundamental do Xacobeo. E como non? Unha estrategia de rebaixas fiscais centradas na vivenda, nas familias e no aforro no imposto da renda das persoas físicas. Baixada do imposto de sucesións para o 99% dos galegos e rebaixas no tramo autonómico do IRPF centradas, fundamental e basicamente, nas rendas medias e nas rendas baixas. No marco deste mesmo debate, o Grupo Popular formulará propostas para consolidar aínda máis esta senda de estabilidade e propostas para incidir na mellora da calidade de vida dos galegos, principalmente para quen o está a pasar peor e para quen viu agravada a súa situación polo contexto político actual, marcado nos últimos tempos polas guerras e por un goberno que aplica políticas de asfixia. E fronte a este partido que ten propostas e a este goberno que goberna, pois está o modelo do non, do BNG, e o non modelo do PSDG. Moito nos tememos que nese debate seguiremos vendo a un BNG absolutamente afastado da realidade de Galicia e das necesidades dos galegos. Son o perfecto exemplo da profesionalización da política e da desconexión cos problemas reais do día a día. Só hai que botarlle un ollo o pasado pleno e a súa orde do día. 3 iniciativas do nacionalismo, 2 PNLs e unha pregunta sobre a guerra de Irán e unha pregunta sobre o Pazo de Meirás. Son os mesmos que propoñen iniciativas lesivas para os intereses do país e dirixidas á destrucción de postos de traballo e ao boicot do crecemento económico de Galicia. O BNG volverá a ser o do non polo non a todo. Absolutamente a todo. O da política do eslogan, o da política da pancarta, porque para o BNG o fundamental é máis política partidista e menos política para as persoas. Moito me temo que non nos levaremos ningunha sorpresa coa postura do Bloque Nacionalista Galego no debate de política xeral, pero tampouco agardo sorpresas co papel que vai xogar o Partido Socialista de Galicia.
Se os independentistas son os do modelo do non, os socialistas son os do non hai modelo. Un grupo cada vez máis irrelevante nesta Cámara e no conxunto do panorama político galego, que ou ben fai seguidismo das políticas do BNG ou actúa como unha mera sucursal da Moncloa en Galicia. Son os do sí ao financiamento singular para Cataluña e os do non a máis investimentos ferroviarios en Galicia. En definitiva, un partido sen voz propia, porque o PSDG a día de hoxe quedou reducido á condición de altofalante de Pedro Sánchez en Galicia. Falo con orgullo de normalidade democrática se comparamos a situación que vivimos en Galicia coa que se vive a nivel nacional. Nos 7 anos que leva de mandato, Pedro Sánchez celebrou un único debate sobre o Estado da Nación. Leva 4 anos negándose a dar contas do seu labor e iso que prometera un debate de política xeral ao ano. Vela aquí outro exemplo máis de onde quedan as promesas de Pedro Sánchez e de cal é o valor da súa palabra. Fronte ao modelo do rigor e da xestión conseitidiño do presidente Rueda está o modelo matemático de Pedro Sánchez, un modelo que só está centrado na matemática electoral e no número de votos imprescindibles para poder seguir manténdose algo máis de tempo no goberno. Por iso é un goberno sen marxe de manobra, atado ás directrices que lle marcan os seus socios do independentismo catalán e vasco. E no lado oposto de todo isto, pois está o estilo Rueda, que é o estilo de Galicia, ou desa Galicia calidade que aspiramos e perseguimos. Un modelo que tentaremos debullar con máis detalle nese debate de política xeral. E pola miña banda máis nada, quedo á súa disposición para calquera tipo de aclaración ou calquera pregunta que queran formular sobre este tema ou sobre calquera outro que sexa do seu interés.